Yo, Boom Rush the Show en 60 segundos. Bueno, aquí temos o primeiro disco de Public Enemy. Ben, estamos falando e é importante entender por que Public Enemy funciona tan ben. Dende o principio estamos falando da época Reagan, da época pai de Bush, unha época de conservadurismo bastante heavy, por non falar de todas as décadas anteriores de loitar polos dereitos civis e raciais da poboación negra en Estados Unidos. Pero a realidade é que na música non había unha correlación totalmente directa ata este momento. Ca chegada de Public Enemy, mírase que o discurso político dentro do hip hop ten unha función moi importante e moi mobilizadora. É a partir deste disco, que ademais foi ouro, que comeza a ser máis masivo. Respeto por Chuck D, Flavor Flav e